como as nobres sinfonías do silencio e as altas torres dos espectros posmodernos, as patéticas figurantes, un desintegrado anfiteatro en ruínas, agora que viñen outono a claridade, a brancura nesa extrañeza nocturna, velaí o martirio, fina como unha postal un cadro, dos momentos que aproveito entrementre suceden, as nosas bellas glorias, non vexas como lamento, el piso dos clarins que traspasan cuartos, murallas de raya, e vexo a posibilidade dun tempo remoto, as montañas se cadran, somos o que queremos na escalada, camiño a algunha cidade entre todas as tristezas, e temo.